A eclipse tamén poderá verse en contornas urbanas na cidade da Coruña. O Monte de San Pedro é un dos enclaves onde se agarda unha grande afluencia de xente para gozar deste evento. Antía Araujo. Pois sí, Raúl, porque a previsión é que unhas 250.000 persoas observen a eclipse dende a cidade da Coruña. E boa parte delas farano dende aquí, dende o Monte de San Pedro. Pouco a pouco a xente xa vai ocupando estas ladeiras para acoller un bo sitio, porque este é un dos mellores puntos para seguir a eclipse. Por iso hai tamén desplegado un dispositivo especial. Ata aquí, por exemplo, só se pode chegar a pé ou en transporte público. Iso sí, non hai problema, porque se reforzaron as frecuencias dos autobuses e o Concello habilitou tamén aparcamentos disuasorios con servizo de lanzadeiras. Todo para gozar dun fenómeno astronómico que dificilmente volveremos vivir dende Galicia. E o mellor é contemplalo así, sen cámaras nin teléfonos móviles, coa cidade da Coruña e a Torre de Hércules de fondo. Gracias. Xa queda menos para vivirmos unha experiencia extraordinaria. Porque al final es una cosa que nunca he vivido, no sabemos si lo vamos a volver a vivir, así que sí que hace ilusión. Unha cousa que só vamos a ver unha vez na vida, os que vamos a ver. Antes de que empece o eclipse vou poñer as gafas e así podo velo todo o tempo. Ilusión, faime ilusión. Todo que ten que ver con acontecementos astronómicos pareceme maravilloso, porque a natureza é así, cada certo tempo regálanos pois momentos únicos. Un momento que xerará emocións diversas e intensas. Quizás a principal é o asombro, non? Esa mezcla de o que é a fascinación, admiración, sorpresa. Este tipo de experiencias son excepcionales, nos axudan de alguma maneira, aquí xeneras unha paradoxa psicolóxica que é moi bonita, que por un lado vémonos como máis pequenos, pero non no sentido de insignificantes, senón no sentido de que nos damos conta de que formamos parte de algo moito máis grande. Estes días falamos moito da eclipse, onde vela, como fotografala, ter as gafas e pode perderse o fundamental. Disfrutarlo, estar en el momento presente. Creo que la gente se está volviendo un poco loca con querer grabarlo, querer reportearlo por Instagram. Vive el momento, o sea, es una cosa única, histórica, tiene que pasar 100 años para que vuelva a haber algo así en la vida. A disfrutar el momento y el instante presente, que es una cosa única. Serán uns minutos en que milleiros de persoas viviremos o mesmo. Experimentando emocións similares e vivindo a mesma experiencia, non? Entón, aí é moi importante que nos preguntemos e que tomemos consciencia do que estamos sentindo por dentro. Fascinación, sosiego, admiración, sobrecollemento. Vai ser un cúmulo de emocións. E todas están ben, hai que sentilo. Ese é a parte máis importante da perspectiva psicolóxica e emocional que nos pode xerar algo tan espectacular como que hoxe pola tarde vamos a vivir.